dar ya benvida ás traballadoras que se atopan no hemiciclo xunto con nós de distintos centros de benestar e tamén outras que están efectivamente no interior do Parlamento porque non poden estar no propio hemiciclo. Vaya por elas porque, sin lugar a dúbidas, son as que están a sufrir as consecuencias da política que está a practicar a Consellería de Benestar no noso país. En segundo lugar, lamentar o escaso interese que ten a Consellería de Benestar sobre esta problemática, digo porque ni siquiera se molesta pues, nesta sustanciación en facer presencia e mesmo insisto interesarse por unha problemática severa que están a vivir os traballadores, as traballadoras ou que está a vivir un servicio público fundamental no noso país. Este é o interés que ten a responsable política do ramo. Que é o que estamos interesando nesta iniciativa? Pois algo tan evidente que sei que coñecen perfectamente os hombres e mulleres do Partido Popular. Como sabedes, estivemos varios meses visitando os centros de benestar da provincia da Coruña e coñecemos de primeira man perfectamente o que está acontecendo nos centros de benestar, sobre todo no que atinxe ao réxime de esclavismo que o Partido Popular está practicando coas traballadoras, prácticamente todas elas traballadoras e tamén traballadores, e que sufren, insisto, as súas consecuencias. A primeira e fundamental é que, efectivamente, o Partido Popular, como saben vostedes, ten dictado a Lei 1/2012 de 29 de febreiro que ataca directamente aos dereitos dos traballadores e traballadoras da función pública. Pero esta norma tamén leva consigo a suspensión dun precepto básico e fundamental para os traballadores e traballadoras dos centros dependentes de benestar, como é justamente o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo da Administración Pública, que paso a ler. Di así, descanso e festivos. Descanso semanal. Os traballadores e traballadoras tendrán dereito a descansar a un descanso mínimo de 2 días ininterrumpidos, que como regla xeral abarcará o sábado e o domingo. Naqueles centros nos que sexa necesaria a prestación de servicios nos sábados e os domingos, poderán establecer previsións necesarias para que os traballadores e traballadoras disfruten do descanso semanal anticipadamente. Sigue en distintos preceptos, en todo caso, señalando cales son as características da prestación deste servicio público en días festivos, en domingos ou mesmo, insisto, en fines de semana. Que ten acontecido? Bueno, pues, o que ten acontecido é que a suspensión do artigo 19 do 5º Convenio Colectivo, digamos que nun réxime ordinario da administración pública causa perxuizos, pero non causa tantos perxuizos como estas traballadoras e traballadores que pasan a prestar os servicios en centros que, digamos, son híbridos. É dicir, non pasa nada en traballadores e traballadoras que con normalidade traballan de 8 a 3, por dicilo así, pero efectivamente non é o caso as traballadoras que hoxe están aquí. Son traballadoras que, digamos, como nos centros sanitarios, traballan durante 365 días ao ano, durante 24 horas o día, como se foran ou como se tratásemos de centros, insisto, de carácter sanitario. Por tanto, como tales centros requerirían deste descanso mínimo obligatorio que está exixindo a normativa que, por certo, xa temos distintas sentencias gañadas polas traballadoras referidas a conflictos colectivos que gañaron, insisto, os sindicatos de clase que reclamaron. E eu quero decirles que, para que o coñezan, que estas traballadoras están traballando con, digamos que prestando un servicio público fundamental con persoas en moi malas condicións, como se poden imaginar, con escasos recursos de todo tipo, materiais, pero o máis grave é que a suspensión deste artigo 19 do 5º Convenio Colectivo o que provoca de facto é que elas traballen durante 7 días á semana de maneira seguida e que mesmo con alteracións pode darse o caso de que traballen durante 9 días seguidos, descansen un, non se lle respete o día de vela e mesmo tamén en moitas traballadoras e traballadores que só chegan a descansar un fin de semana ao mes. Esta é a política que practica o Partido Popular de conciliación da vida laboral e familiar. Esta é a realidade da política de propaganda que practican vostedes. Decía que hai 2 sentenzas do Tribunal Superior de Justicia de Galiza do Social que cuestiona e combate e mesmo anularon as carteleiras que tiña firmadas e sustanciadas o Partido Popular a Conselleira de Benestar hoxe non presente. Pero hai unha trampa maior que practica o Partido Popular e que o saben, ademais,
que ten a ver con ese pretendido descanso que vostedes defenden, que o solapamiento con a necesaria xornada de descanso de un mínimo de 12 horas que establece o Estatuto dos Traballadores. Eu vou ler o que di exactamente unha das sentenzas respecto desta cuestión. E di así: en efecto, conforme a xurisprudencia do Tribunal Supremo, o empresario debe impedir que o descanso semanal de día e medio se solape co descanso diario de 12 horas fágase en cómputo semanal ou bimensual. Para seguir dicindo, o certo é que os períodos de descanso semanal e diario son distintos e obedecen a diversa finalidade, debendo por elo computarse de forma separada, debendo comenzar as 12 horas de descanso diario unha vez que terminara a xornada de traballo para posibilitar a recuperación diaria do traballo, comenzando e vía sentenza o cómputo aquí de 2 días de descanso semanal só despois de que disfrutaran efectivamente das 12 horas de reposo diario. A Consellería non solamente non respeta as sentenzas que se teñen dictado, senón que na negociación que se emprendeu para negociar as carteleiras deste ano 2015 erre coa mesma. E vou ler literalmente as instruccións que emanan da Consellería. Coa finalidade de cumplir co artigo 18.6 do convenio colectivo, queremos proceder a negociar a carteleira. E cales son as condicións da Secretaria Xeral Técnica da Consellería? Primeiro, realización de 7 días de traballo consecutivos, realización de 3 noites consecutivas de traballo como máximo, a garantía dun descanso mínimo de 48 horas. Suma e sigue para que vostedes vexan como están vulnerando permanentemente os dereitos das traballadoras. Pero dito isto, a situación do persoal é tremenda. Quero sinalar a situación de moitos dos centros que se atopan en malas condicións, pero vou salientar dous. Un, o centro de maiores de Caranza, calquera sabe como se atopa, as fotos falan por sí mesmas, con buratos evidentes e con unhas obras que son tercermundistas. Pero, se me permiten, a situación de maneira sinalada do centro de Oleiros. Voulles dicir que me gustaría que a voceira do Partido Popular explicite aquí cales son as razóns, por exemplo, de por que o centro de Oleiros, o seu director, conta con unha casa no centro sufragada con recursos públicos e unha casa, ademais, que ten a sorprendente nova de gozar dunha piscina que, en teoría, foi un proxecto para ser disfrutado polos usuarios e usuarias do centro e que está sendo empregada directamente polo director de esa casa. Pero, ademais, quero sinalar que as condicións nas que presta o persoal de Oleiros o seu traballo son de esclavitude e son dos tempos escuros do franquismo. Hai un réxime de terror no centro Oleiros que non solamente reprime as traballadoras e os traballadores que se atreven a interponer, por exemplo, ou a reivindicar os seus dereitos, senón que ademais con amenazas non veladas, non, amenazas reais. A situación do centro é insostible. Eu a señora Rodríguez convido, igual que a conselleira non presente, que visite o centro para que vexa en que condicións se atopa. Hai 274 usuarios e usuarias. Para que o saiban, non cumplen coas normativas. Tenen que traballar dúas persoas conxuntamente. É imposible. Está atendendo unha traballadora por cada noite soa unha planta. Carece dos medios materiais imprescindibles. Por exemplo, como saben, non nas plantas baixas, non na terceira, na cuarta, na quinta planta, as camas non son eléctricas, son de manivela, non hai grúas, agora van comprar dúas grúas, carecen dos elementos, digamos, mínimos para prestar ese servicio con máis funcións, digamos, que concerta dignidade. Para rematar, señora presidenta, quero sinalar que pedimos a esta Cámara que nos digan cal é o nivel de absentismo dese centro, porque vou vos decir eu. No mes de setembro tiñamos o 33% da plantilla de baixa. Quero tamén denunciar que a mutua que presta os servicios nese centro obriga as traballadoras, por exemplo, a ir a traballar cando soportan pesos, non, con persoas que pesan máis de 100 kilos, a obrigar a traballar as traballadoras, por exemplo, nada máis e nada menos que con muletas e suma e sigue. Por tanto, señora presidenta, nos pedimos o voto favorable a esta iniciativa que ten dous puntos.
todos. Un sinxelo, reprobar a política social e da conselleira non presente neste hemiciclo e, en segundo lugar, por suposto, retirar as carteleiras que volven a impoñer aos traballadores e traballadoras dos centros dependentes de benestar. Espero, señora presidenta, que xa que teñen tanto compromiso social e están tan preocupados polo benestar deste país, voten favorablemente a esta iniciativa. Parlamentario mixto, ten a palabra a señora Iglesias.